Se falei de amor, que me saen así un serie de vídeos de amor, teño que pechar con aquel tema patriarcal, non? Mais a lo de, son feminista e saio un 8M cunha bandeira, é a práctica feminista desde ese como estou eu no mundo. E é unha cousa super difícil de deconstruir, porque ti, muller, criácheste e socializaches mirándote sempre desde o ollo masculino, ca necesidade desa validación. Eles tamén. Pero a validación parte de puntos diferentes. A validación que a mí me dá un home é a validación do suxeito, do produto, case como a quen está nun catálogo e ten que elixirme a min sobre das outras. Eu, seguro que o contei algunha vez, por exemplo, un home que unha vez dixo que a evolución natural da amizade entre un home e unha muller é acabar tendo sexo. Pois eu non quero ser a túa amiga, porque iso que dis quere dicir que me estás sexualizando todo o tempo. Ti non me ves suxeito, vesme obxecto. E esa amizade ou que sea que queres ter comigo é unha cousa que ti tes desde o ego para validarte. Ojo, ti non és meu amigo, porque xa non me recoñeces como a suxeito. Podemos volver ao da Feira de Padrón. Eu xa vou á Feira de Padrón. Non me tes que levar á Feira de Padrón. Non tes que sentirte na obriga de levarme á Feira de Padrón porque ti sacas un beneficio diso. Tes que desexar acompañarme. Ser o meu compañeiro nas cousas. Acompañarme a un lugar ou facer algo comigo non é unha transacción. Eu, noutras ocasións que falei disto, falei da dinámica amo-escravo de Hegel. O amo quere someter ao escravo, a escrava neste caso, se falamos de patriarcado, e créase esa dialéctica. Diría Hegel, hai unha especie de combate á morte. E aí produces a morte simbólica. Por iso, toda esta cousa que nos siguen vendendo dos apegos e de todo, hai un momento onde ti, como a muller, sométeste e morres simbólicamente, como a suxeito. É moi complexo. Mais non vou dicir que o elixes, pero sí que é certo que te adaptas a un guión que se escribiu para nós, que é patriarcal. E para que me elixas, eu vou facer cousas, vou perder de facer outras, vou conformarme e vou aceptar as transaccións. Eu vou aplaudir que veñas comigo á Feira a Padrón, aunque sei que vas de mala gana. Sí. Iso que chaman migajas, non? E ti valo facer puntualmente cando queiras algo de volta. Eu non me relaciono así. Non estou disposta a relacionarme así. Eu non quero que un home me elixa. Eu quero que un home se elixa de par de min. Que elixa el, ser el persoa ao meu lado. Porque eu non estou nun catálogo. Todas estas probas de se me propós algo moi guai, vou no vendo, vou no pensando, son probas que eles che poñen para o seu ego, non? Para validarse, a cambio dunha validación migajera desas, para ti, son probas patriarcais, onde non te están vendo como a suxeito. Que cando entendes
É difícil, non? Porque socialmente é así, pero cando entendes, dis, por que eu teño que facer aquí o Pino Puente a un mortal doble atrás para que ti me acompañes ao teatro? Que son eu? Que son? Unha payasa? Unha mona? É unha forma de facerte obxecto. É onde se ve que non te ven como un suxeito. E de construir iso é moi doloroso, porque ti quedas sin a referencia na que ti sempre te definiches como a muller ou te mediches a ti mesma como a muller, era na validación masculina. Eran se me fala máis, se me elixe, se me... fai así un, que guapa este, que cacha estás. Que non deixaba de ser louvanza a como de sexualizable és, e ás veces incluso esa amizade ou así non era unha amizade, senón que como de válida és ti para que eu me sinta un home e tal. E tamén hoxe esa masculinidade máis sensible tamén é moi superficial. En moitos homes é moi superficial. Que a mí non me importa un carallo a masculinidade dos homes. Se me vou vincular cun home, a mí non me importa a túa masculinidade, a mí me importa o ser humano que ti és. E podo ata comprender o difícil que é para homes, non? Que tamén se deconstrúen e que tamén queren conectar co ser humano, o difícil que é lidiar tamén con ese guión patriarcal. Pero é algo que tamén lles pertence a eles facelo. E cando se vinculan comigo, eles teñen que loitar eles contra iso que está, porque teñen que ser capaces de ver que o teñen. Eu, como a feminista, eu non vou educar homes grandes, que o home o traballe el, que eu non teña que estar dicíndolle, porque se eu teño que estar a un home todo o tempo sinalándolle que isto é machista, que eu tamén tá, que eu... non deixa de ser que el o acepte, non? Que non teña un comportamento de te cala que ti non sabes, non deixa de ser unha carga mental e unha carga de coidados emocionais que recae sempre en nós. Porque eles, pobriños, co patriarcado fixos así. E daquela nós temos que ser comprensivas e facer o que facían as nosas aboas, educalos. E eu non quero educar homes. Porque os homes do meu tempo levan no mundo e na vida ao mesmo tempo que a mí. E eles, pois, tiveron o tempo de evolucionar e de mudar. E se quixeron, fixeron. Que hai que non fixo. E se non o fixeron, é porque realmente resultalles moi cómodo. Soy machista porque el mundo me ha hecho así. Bueno, pois vai polo mundo que é longo. Ser machista a outro sitio. Estás ti aí como un escape room onde ao final o tipo te elixe. Pero eu creo que o tipo que te elixe elíxete desde o día 1. Elixe coñecerte como a suxeito cunha intención clara de construir algo. Sí, que logo a mellor non funciona, que isto sabémolo, non che vamos aquí xa a prometernos amor eterno que... Non, que a eternidade é moi longa, non acaba nunca. Pero sí que hai unha intención. Non te elixe realmente. Decide el quen é cara a ti.
decide elexirse el de par de ti. Enténdese isto? Porque non te ten que elexir. Non somos produtos no Amazon para que nos elixen. Non é iso. Teñen que decidir estar. E decidir estar é decidir estar el, non elexirme a min. Bueno, eu creo que se entende.